¡Atento! Que tal, señoras e señores? Benvidos ao En Xogo Traeñas. Foi unha fin de semana moi accidentada no tocante aos campos de regatas. Foi unha fin de semana con moita igualdade, tanto na Liga Galega, nas súas divisións A e B, como esa pelexa que teñen as dúas representantes do remo galego na Liga San Miguel, Cabo da Cruz e a Sociedade Deportiva Tirán, e unha fin de semana que imos debullar nos vindeiros 40 minutos con dous protagonistas. Non pode haber protagonista nesta mesa da Liga B porque acaba de rematar hai un pouco, non lles daba tempo material para vir dende Asturias e estar connosco a ningún representante da Liga B, así pois imos analizar o que foi a fin de semana con dous representantes da Liga A. En primeiro lugar, con Gelo Tarrío, presidente, remeiro, adestrador de Vilaxoán. Que tal, Gelo? Boa noite. Hola, boas noites. Bueno, Gelo, o primeiro, vos tiñades esa responsabilidade de organizar esta regata en Carril. Que tal foi a fin de semana? Bueno, pois creo que ben, pudo haber sido mellor polo tema de que, bueno, a regata tiñamala previsto para que forxe en línea, circunstancias que non dependían de nós, pois o viernes tuvimos que tomar unha decisión de facer a contrarreloxo, e, bueno, creo que todo saleu ben, bo escaparate, esperemos que ter continuidade en Carril, e, bueno, creo que positivo. Boas imaxes que deixou esa regata de Carril. E tamén vai estar connosco Agustín Fernández Souto, ele é o adestrador do equipo de Ares. Non sei, Agustín, se dicirvos xa sorpresa, realidade, algo agardado para Ares estar aí. Home, o objetivo despois da tempada pasada era un pouquiño estar na tanda boa, pelexar por estar nela, quizáis o terceiro posto con Puebla, Coruxo, Vilaxoán. E, bueno, a tempada está saindo mellor do que esperábamos, estamos máis preta de Mugardos e da Megrove do que pensábamos, e, bueno, o noso sitio do terceiro posto temos claro, temos os pés na terra, pero, bueno, o segundo posto está aí e imos pelexar por ele e o que pase. Pois con Gelo e con Agustín imos a principiar a ver o que foron as imaxes da xornada, comezando pola Liga Galega. E esta fin de semana, na División A, había só unha proba. Disputouse en Carril. Caralí, nos desprazamos. Esa primeira bandeira parquistas de Carril, bueno, sempre é importante, eu creo que antes de vermos imaxes, falar con Gelo, sempre é importante que localidades que non teñen equipo de remo aposten polo remo. Atopar este tipo de localidades é difícil e importante, Gelo. Sí, os tempos no que vivimos son complicados, fai falta unha partida económica importante, e neste caso nós tuvemos a fortuna de poder levar a cabo esa competición ali, gracias aos parquistas que se mostraron interesados, nós pola nosa parte, todo un pouquiño precipitado porque, bueno, xa estaba o calendario feito. Hai que agradecer tamén a Pobra que cambiase a regata, tamén na Liga B, creo que foi Rianxo que desplazou a data. E, bueno, unha vez tiñamos todo plantexado para unha regata en línea, bueno, se mirou o sitio... Que é o que aconteceu? Nada, pois hai un mes cando... Estamos a ver que é unha contrarreloxo un pouco especial, porque é en formato de un triángulo. Sí.
Bueno, cando eu fun aí 4 ou 5 semanas a mirar o campo, pois, bueno, creo que era factible facelo. Había unhas boias, uns mortos dunhas dragas que ali existían, se falou co dono, bueno, desde a cofradía, desde incluso a capitanía, de que iba a retirar as boias. Bueno, a miña sorpresa foi que o xoves así iba a retirar, pero o viernes dixo que non. Non se retiraron, bueno. Bueno, Aí hai que tomar unha decisión porque o campo hai que montalo. evidentemente, bueno, todo estaba preparado, se tomou a decisión de facer un triángulo onde as mulleres fixeran unha volta, os homes dúas, a distancia máis ou menos sería a que remaríamos facendo os 4 largos, e bueno, dos erros hai que aprender, esperaremos que po ano pois podamos remar en liña. Bueno, estamos a ver imaxes, Agustín, non sei se vos sorprendeu tamén este tipo de regata. Como vos sentistes, como vos Hombre, atopastes? esperábamos unha regata en liña, pero bueno, sabendo logo cal foi o problema, pois, home, se comprende, a nos non nos favorece unha regata en contrarreloxo, pero logo a verdade que vendo desde fora, pois, foi un espectáculo moi bonito. Nós tivemos unha loita moi fermosa con Mugardos a Megrove, a verdade é que para o espectador eu creo que é máis bonito vela así que... E o xeito de facela en triángulo que non... Sí, porque, a ver, son 2 voltas, ves pasar as traineras por diante do espigo varias veces, tes máis referencias que nunha regata normal. Eu tendo que para o remeiro é máis, para min tamén é máis, menos, digamos, para nós non nos favorece porque rendimos máis cando temos un bote al lado, pero bueno, para o espectáculo a verdade é que foi unha regata bonita e eu polo menos a vivín con máis tensión que se fora en línea porque tes menos referencias, ves pasar o barco máis veces, Bueno, imos xa comezar a falar de tempos, de resultados, por un lado Salgado, Perillo e Bueu que quedaron rezagados de principio, e despois unha loita, xa que temos aquí a Vilaxón, unha loita moi bonita que tivestes nesa zona media, coa Pobra, con Coruxo, e vos que estivestes, bueno, ademais tedes 5 referencias en 5 puntos, estivestes eu creo que máis preto que nunca nas últimas fins de semana de Coruxo. Sí, a ver, nos empezamos a temporada bastante ben, de feito renunciamos aos botes cortos por eso, non? Porque queríamos salvar a categoría canto antes, e bueno, sí que empezamos ben, incluso fixemos algún cuarto posto, hubo regatas que o reloj non nos axudou moito, pero bueno, incluso disputamos ya Ares algunha que outra regata, e despois tuvemos un pequeno baixón, non sei se debido á relajación ou tamén a que a plantilla corta, e bueno, ahora pois o parón do Campeonato de España pois nos veu ben, non? Para retomar un pouquiño a idea. O fin de semana pasado pois é unha regata que non se pode ter en conta porque, bueno, as condicións non son para un equipo feito, menos para un equipo feito deste ano, non? Onde a experiencia é un grado, o Teresa Guerra pois estaba bastante movido, e, bueno, onte as condicións eran óptimas, e, bueno, volvimos a ser un pouquinho competitivos que é o que buscábamos. Estamos a ver, a Pobra quedou a 39 segundos do gañador, Coruxo quedou a 41 segundos do gañador e Vilaxón quedou a 43 segundos do gañador. Entre as tres que acabamos de ver chegar agora mesmo á liña de meta, houbo tan só 4 segundos. E a loita pola bandeira, Agustín, que nos dis? Entre Mugardos, que gañou a bandeira, e Ares, que quedou terceira, tan só houbo 5 segundos. E incluso houbo moitos momentos onde a diferenza foi menor. Sí, para nós foi un sabor agridulce, non? Notamos que o barco iba, despois das 2 semanas que tivemos, que este ano pois o Teresa Guerra non foi unha boa regata para nós, notábamos, e desde fora se vía que o barco iba moi ben. Claro, que acabas coa sensación de facer unha regata casi perfecta, e logo, claro, te encontras con estas 2 tripulacións, cos fixaches que teñen e con todo, e ao final acaban gañándote, pero bueno, a realidade é esa, eles son superiores a nós, e ou lles pillamos nun fallo outra cousa é imposible ganarles, non? Pero bueno, a sensación esa de ter o traballo feito, ao final a bandeira non quedou para casa, pero bueno, é moi difícil, pero bueno, como dixen, contentos pola regata que fixemos e a esperar a outra que falle. Victoria para Mugardos, non sei, Gelo, por exemplo, se che sorprendeu ese triunfo de Mugardos por diante de Amegrove 3 segundos. A ver, non sorprende porque o equipo... É a primeira bandeira que leva Mugardos na temporada. Pero, bueno, creo que era factible que este ano pois, Mugardos era para min era un dos favoritos junto con Amegrove.
Bueno, creo que empezaron un pouco titubeantes, pero ahora, bueno, levan un par de semanas con resultados positivos. Eu creo que ahora o que queda de temporada, eu creo que van a estar aí na pomada. Dicía algo, Agustín, que fixeron unha regata case perfecta, ao final houve un sabor agridoce. Nos captamos esta imaxe ao final da regata. Eran as sensacións de Ares dentro do bote agardando pola chegada de Mugardos. Máximo el tercero, ¿eh? Mierda, nos van a coger. Gana. ¡Mierda! Joder, hay que sacarse más. Y no venir tan cortitos, hay que usar las espaldas para aquí, hostia. No conseguiron al principio, oye, no queda que se escape. Oye, tienen a la mano, último menos para Vencenuto. Eso é sensación de que podíades gañar, Agustín. Sí, home, a ver, te encontras na primeira volta que estás a 2 segundos de Mugardos e a Megrove por detrás. De feito, eu iba dando referencias ao patrón de Mugardos. Cando me pregunta o patrón por a Megrove, eu dixen, deixa a Megrove, pero claro, cando mirei para a Megrove vin que estaban detrás tamén, dixe, oye, dalle que estamos en tempo de conseguir a bandeira, pero claro, chegas ao último largo, 3 minutos, os becerros que teñen a Megrove e Mugardos se poñen a tirar do remo e é imposible, que no final ou vas moi diante ou imposible chegar a súa altura, pero bueno, é o que che dicía, eles vaciláronse, deronno todo, o patrón fixo moi ben e ao final... Soñaron, soñaron coa bandeira. Sí, bueno, estamos aí, nos queda o domingo que ven na casa e, bueno, ali sempre sacas un plus, pois sempre tes a esperanza de se cae algún día, pero, bueno, contentos polo que estamos facendo e, bueno, temos que estar orgullosos que creo que é o que tenemos que facer, vamos. Imos cos resultados desta bandeira na División A. Así quedou a clasificación: Mugardos 19.37, a 3 segundos a Megrove, a 5 segundos Ares. Despois, a Pobra 39, Coruxa 41, Vilaxán a 43, Salgado Perillo a 1.06 e Bueu a 1.51. Para nosotros somos una tripulación que, bueno, nos cuesta un poco coger remada y la verdad estar concentrados toda la regata, y el hecho de que la regata haya sido al final en modo contrarreloj y no haber tenido ninguna tripulación al lado, encima el día planchado, sin viento, sin ola, las condiciones eran perfectas y para nosotros la verdad que nos venía mucho mejor que otro tipo de regata en línea, vamos. Así está a clasificación na Liga Galega na División A. A Megrove líder con 62 puntos, Mugardos segundo 52, Ares terceiro 50, a Pobra cuarto 38, Coruxo quinto 34, Vilaxoán sexto 28, Salgado Perillo sétimo con 16 e Bueu na última posición con 8 puntos. A máis fácil de todas, pero o importante aí é acabar ben a pala de arriba, porque é unha bancada que ten moita altura con respecto ao mar, e simplemente non romper o bloque proa a popa, que non se me desfase o ritmo de proa con respecto aos popas. Bancada 4-5 é fundamental, pero sobre todo aplicar arriba, porque teñen tanta altura que perdes efectividade se non remo. Habilidoso, de que sepa aguantar, ainda que haya mar, pois ten que amarrar igual, acabar. É distinto, non necesita tanto físico, pero sí moita técnica. E a 5 é moito de tamén de aguantar, de non correr, saber sujetar moito o barco en proa, saber enganchar ben en proa, saber acabar ben en popa, de non correr, de non facer correr as marcas e as contramarcas. Son gente que tiene que ser muy rápida, que fije muy bien el barco, muy técnica y que dé soporte a la prueba para que puedan remar el resto del barco. Sempre lo pregunto aos convidados. Hai algunha posición que vos pareza máis complicada que o resto? Gelo. Home, complicadas son todas teñen o seu aquel, pero eu creo que a máis difícil, o vin esta semana, o lin en algún lado, é o do patrón. O patrón. Para min é o máis difícil. Preguntamos a un patrón. Sí, mira, eu remei, aunque parece mentira, remei en case todos os postos, fun de patrón e para min
o patrón, o sea, que ten máis responsabilidade que a do barco, se algo sale mal, o patrón leva as culpas. Logo tamén o da proa, o do piqueiro, é un sitio especial, tamén ten o seu aquel, pero o do patrón é o... Que digan o xeorio. Despois veremos esas imaxes. Agora o que toca ver é o que aconteceu tamén en Carril na Liga B. Non podemos ter, repito, a ninguén da Liga B porque acaban de finalizar a súa regata en Castropol, pero tanto Gelo como Agustín estiveron seguindo moi de preto todo o que aconteceu. E o que aconteceu foi que Castropol estivo máis preto que nunca, pero non acaba de rematar a faena. É verdade, non? A verdade é que merecen unha bandeira. Sí, eu creo que a merece. E onte tiveron a mala sorte de que quedaron na última ciaboga ou media ciaboga, como queras chamala, enganchados, debe haber algún cabo ou algo, eu estaba diante, perderon, pois, o que perderon ao final o perderon ali enganchados. Porque Castropol foi con 2-3 segundos de vantaxe prácticamente dende o primeiro longo. Ali perderon todo, chegaron cos 3 segundos de vantaxe, pero quedaron totalmente parados, estiveron un par de segundos peleando para soltar o cabo ese. E, bueno, a sorte do gañador, que ao final pois sempre axuda. E isto mesmo aconteceulle, por exemplo, a Cesantes, algo parecido no mesmo na mesma boia, pero na primeira volta, digámoslo así. Na primeira volta, na mesma boia, pasoulle algo parecido. Bueno, como estades vendo o nivel en comparación coa División A? Supoño que sempre faredes comparacións, que veredes nivel, que veredes tempos. Como estades vendo o nivel deste ano da Liga B? A ver, eu creo que Mecos e Castropol non é o que diga Gelo. Están demostrando que teñen o nivel suficiente para estar na Liga A. Despois, este ano a Liga A tamén ten, non sei como dicirlo para non ofender a nadie, non? Pero, por exemplo, Bueu, non sei se chamalo unha desfeita debido a que tuveron moitísimas baixas, non? O sea, eso topáronse cunha Liga A que máis ou menos mantén o nivel de outros anos, con 10 ou 12 baixas, eso para un equipo recién ascendido é moi complicado, moi complicado. E despois eu creo que o resto da Liga B é un nivel moi parexo, non? Creo que do terceiro pa... Rianxo, Chapela, Vila, Cesantes... Está Imera que ten un pouco ese mesmo problema que ten Bueu na Liga A, que tivo construir de cero un novo equipo. Pero, bueno, construir de cero na Liga B, xa sabes o que te enfrontas, non? O que ten un equipo prácticamente os 13 ou, bueno, os 15 que son todos diferentes o que teñen. Rapaces de Cabo... É un pouco tamén, pero, bueno, tamén ese debate, todos os anos hai o mesmo debate, eu creo que a mí me parece un debate absurdo, porque en calquer deporte que haya dous divisións, os primeiros da división de abaixo sempre van a ter un pouquinho, e máis cando o último da Liga A descende directamente ao primeiro, a non haber un playoff polo medio, sempre vai haber esas diferencias. Pregunto, Agustín, porque vos tivestes que descender, non sei se iso vos dou máis forza para... A ver, nos viño ben, tamén cando descendimos porque éramos últimos da Liga A, pero nos tiñamos máis nivel que todos, o sea, ese ano competíamos contra Mecos, que creo, se non recordo mal, fora o que ascendera directamente, e sempre, sempre lle quitábamos 20 segundos, 15, 20, éramos superiores a eles. Que pasou? Fomos octavos, a normativa é así, descendimos, e logo na Liga B, pois, mantivemos o bloque, entrenamos ese ano, e tiñamos un nivel mellor moi parello aos últimos da Liga A, pero iso creo que vai estar sempre aí e vai pasar sempre, por eso mismo, porque o último e o primeiro non teñen que pasar ningún playoff, entonces, aínda que sexas mellor que os da Liga B, vas a descender igual, entonces esas diferencias entre os primeiros e os últimos vai a vela sempre, eu creo, é un debate un pouquiño, non sei, en calquera deporte pasa así, así que non sei, sempre todos os anos estamos polo mesmo, pero bueno. Este foi o resultado na División B desa primeira bandeira parquistas de Carril, con Mecos Mondariz marcando mellor tempo, 20 minutos e 3 segundos, a só 2 segundos Castropol, que foi mandando durante 5 viradas, Rianxo a 28 segundos, Chapela a 29, Vila de Cangas a 49, Cesantes a 56, tamén tivo ese mesmo problema que Castropol, e Mera a 1 minuto e 1 segundo. Tuvimos un percance que enganchamos en la segunda boya y eso condicionó totalmente la prueba.
es mala suerte, le puede pasar a cualquier equipo, lógicamente, pero bueno, tuvimos la desgracia de haber sido nosotros en esta regata. Una pena y nada, a seguir luchando, obviamente. Conseguimos ir concentrados en nos mismos, sin preocuparse de dos demais rivales, non levábamos referencias, entonces só nos preocupamos en remar. Un campo distinto, a forma triangular, parecía unha contrarreloj de inverno incluso, o tempo tamén acompaña. Aí temos os resultados da bandeira Princesa de Asturias, bandeira que principiou ás 6 da tarde, con estes resultados: Mecos 20 minutos e 10 segundos, Chapela a 8 segundos, Castropol a 23, Rianxo a 27 segundos, Vila de Cangas a 49, Cesantes a 51, e Mera a 1 minuto e 18 segundos. Esta é a clasificación xeral da Liga Galega na súa División B. Mecos 63 puntos, Castropol 50, Chapela 43, Rianxo 34, Cesantes 29, Vila de Cangas 22 e Mera 10 puntos. Ola, moi boas a todos. Hoxe imos a falar de un parámetro francamente importante, que é a asimetría. A asimetría é a diferencia de forzas que existe entre a banda de estribor e a banda de babor. E depende fundamentalmente de que cada remeiro aporta unha forza distinta e do feito de que nunha banda sempre hai un remeiro máis. A asimetría vámola ver con calma no seguinte exemplo. Partimos, como sempre, da curva de forza que aporta un remeiro. Este sería un remeiro de estribor. Se sumamos as 6 forzas dos 6 remeiros de estribor, teremos, como vemos na seguinte gráfica, a curva que existe nesa banda. Pero que sucede se na outra banda, en babor, temos unha forza superior? Imaginemos un 5% superior. Vémola pintada na gráfica en azul. Pois que existe unha diferencia de forza media en cada padexada de 39 kilogramos. Esta diferencia de forzas xenera un cambio de dirección na traiñeira, que ten que ser corrixida polo patrón. Cando el mete o remo para corrixir esta asimetría, aparece unha forza de resistencia hidrodinámica que disipa ata 47 vatios de media en cada padexada. Ao final da regata, significa perder 0,8 segundos. En definitiva, a asimetría é un parámetro fundamental que depende da distribución dos remeiros e, sobre todo, non só afecta polas forzas positivas que acabamos de ver, senón que tamén xenera balanceos na embarcación cos que se perde enerxía polo desplazamento vertical do centro de gravedade e porque tamén aumentan a resistencia hidrodinámica sobre a embarcación. Nada máis por hoxe, vémonos a próxima semana. Saúdos. Unha semana que non queda abraiado con cantas cousas teñen que lidiar os adestradores no mundo do remo, Gelo. Isto non é coller un pau e... Eso parece desde fora, pero despois ten bastante tontería que... Pesos, sí, asimetría... moitísimas cousas. E despois que as cousas salgan. E cando non salgan de peor. Agustín. O mesmo, son moitas cousas, parece que non, pero romper a cabeza non é difícil nesto do remo. Hai que, por calquera cousiña, tens que darlle voltas, sacar segundos do que sexa. Xa vimos aí. 0,8 segundos, igual 0,8 segundos é unha victoria ou unha derrota. Bueno, pois aí temos, como sempre, a lección que nos deixa Xavier Alfonso. Por certo, dime que imos ter imaxes da bandeira de Castropol, verémola xusto despois ao final do programa, en canto vexamos esas imaxes da Liga San Miguel. Agora, queremos irnos cara ao que acontecía a fin de semana pasada. Sempre nos gustan que vostedes interactúen, que nos manden cousas, que nos deixen mensaxes no noso Twitter, @enxogo_tvg2. Esta semana deixáronnos unha mensaxe. Foi Adrián que nos mandou un vídeo, está tamén pendurado en YouTube, do que lle aconteceu o proeiro da Pobra a fin de semana pasada no Teresa Herrera. Primeiro vémolo.
E isto pode vir a colación un pouco polo que falábamos da bancada 5 con anterioridade, da bancada 6 ou incluso do proeiro, que moitas veces, sobre todo en regatas de mar, levan ese amarre e cando se solta pasan cousas como esta. Pasoulle a Suso Silva... E con moita sorte, porque de que non romper a bancada... Suele romper a bancada en eses casos, é cando a bancada... Bueno, son regatas que vos gustan, pero tamén nas que hai que sofrir, non? Cando... Pasas ben, son regatas bonitas, pero o corpo queda amazado. Queda amazado. Queda amazado, pero bueno. Ademais, sobre todo nesas bancadas, na 5, na 6, na proa... Amazado e mollado, moitas veces tamén. É espectacular, eh? Bueno, senón que yo digan o bo de Suso Silva. Dende logo, gracias a Adrián por mandarnos ese link en YouTube e esa mensaxe ao noso Twitter. E imos acabar o repaso, aínda que, como digo, despois repasaremos un minutiño do que aconteceu en Castropol con esa regata de Mecos. Imos ver o que pasou, porque tamén en Carril cerrouse o círculo, Liga A, Liga B e tamén Liga Feminina, que viviu unha nova proba, lembren, Liga Feminina, segunda temporada, tamén nos mandaron algún correo remarcando isto, que é a segunda temporada da Liga Feminina, volven a competir 3 clubs, aí está Chapela, aí está San Martín, aí está Cabo, e tamén supoño que veríades os tempos, Gelo, Agustín, foi tamén a máis pechada de toda a temporada. Foi San Martiño, estivo moi preto de gañarlle a Cabo. Moi cerca, estuvo cerca, e aparte tamén tuveron o hándicap todas elas de que foi remaron en condicións bastante peores que os homes. Estaba bastante complicado, sobre todo cando elas foron, despois o día se quedou a mellor o estado da mar, e bueno... Ben é certo que nestas condicións do estado do mar os tempos se igualan. Sí. Podríamos decirlo así. Sí, pero bueno, cando remaran as rapazas sí que é verdade que estaba un poquinho movido, pegaba de lado, pero bueno, sí que é verdade que nestas condicións, pois, os que somos un poquinho inferiores, pois sempre podemos acercarnos un poquinho máis, pero bueno, eu creo que a Liga Femenina tamén foi igual que as outras dúas regatas, estivo espectacular e tamén moita igualdade, que en realidade é o que queres ver ao final, que regatas emocionantes e non... Aí estamos a ver a chegada de Cabo da Cruz, Chapela quedou a 14 segundos, San Martiño quedou a 5 segundos, pero repetimos, foron 4 deses segundos no último longo e a victoria foi para Cabo da Cruz, que segue con esa camisola amarela de líder. É un campo diferente, xa que non foi típico campo de ir volver, senón a ser en triángulo, pois sempre, non sei, non estamos acostumbradas a eso, pero, bueno, dentro deso foi bastante bo. Esta é a clasificación na Liga Femenina. Animamos a que para a vindeira temporada, en vez de 3, haxa 4 equipos. Cabo da Cruz, 4 probas, 4 victorias, 12 puntos. San Martiño, 8 puntos. E Chapela, con 4 puntos. Yo te seguiré. Llenar de luz mi suerte yo, por el mar que a mi vida entregas, por el sueño y la fe, porque solo soy sentido si te vuelvo a ver, porque quiero adorarte siempre y siempre te esperaré, por llenar de luz mi suerte yo te seguiré. Liga San Miguel, que tivo unha fin de semana moi completa en Zarauz, moi completa e con moitos problemas, porque se antes falaba Gelo dos problemas que tiveron para balizar por cuestións alleas á organización, que lle digan, tamén dirán por cuestións alleas á organización, polo estado do mar, pero os problemas que houbo en Zarauz, sobre todo o primeiro día con esa boia no Carreiro 1 que se soltou, que se desplazou como 10 metros, e non houve maneira de remendalo e tiveron que tomar unha decisión drástica, que é cambiar unha regata en liña a unha regata en contrarreloxo. Peor que a regata, é Zarauz. É Zarauz. Dicíame Gelo que el remara ali en condicións moito máis complicadas que as que había onte, e iso que as de onte eran... Sí, pero no 2007 eu recordo facer 7 minutos no primeiro largo, eran complicados. Non sei se vos pasou algunha vez de ter unha regata en liña e despois que pasase iso... Suele pasar, moitas veces, sí. Suele pasar, pero bueno, que pase na ACT
presumen de moitas cousas que tamén, bueno. Sí, eso é verdad. Logo ven a Galicia e que Galicia... Este ano xa levan dúas, Por eso, a veces aquí eu creo que cada vez intentase, bueno, facer mellor e que os campos sexan o máis fiables posibles e logo resulta que na máxima categoría tamén mete la pata, entonces, claro. Bueno, non sei se se fala, esta fin de semana San Bertolomeu deu un paso atrás nas súas aspiracións de permanencia. Quedan 4 probas por diante, ten 10 puntos que recuperar, hai que ser realistas, é prácticamente imposible, e iso vai implicar movementos dentro da Liga Galega na súa División A e tamén arrastrado á División B. Sí, se Meira descende, entendo que o playoff non ten validez. Ou se ascende alguén, si tería validez. Sí, bueno, pero bueno, en principio hai que contar que Meira si descende é unha... O de ascender despois hai que remar, pero o de Meira está bastante complicado. Desde logo esta situación é moi complicada, moi comprometida. E despois, esa pelexa, sexa regata en liña, sexa regata contra reloxo, non sei como vedes dende fora, Cabo Tirán. Esa loita que non cesa. Por certo, aí tiveron que facer a ciaboga sen ter unha referencia clara. E, bueno, Agustín, dende fora, Cabo Tirán. Espectacular, este fin de semana foi espectacular, o sea, un segundo onte para Cabo e hoxe para Tirán están nunha pelexa que, claro, desde fora se ve preciosa, pero claro, dende fora, o sea, dende dentro sufrirán eles, pero bueno. Sufrirán e tamén gustará, non? Ter ese aliciente de ser o primeiro galego. Exactamente, é o que les mantén tamén a eles un pouquiño, pero bueno, rivalidade sana entre galegos. Gelo? Para min impresionante, non? O sea, que as dúas... Eu despois de ver o galego, xa me espero calquer cousa deles dous, non? Pero, bueno, creo que... foi en Vilaxoán. Sí, pero, bueno, aquelo foi, vamos, de traca. E, bueno... Hai que poñer en contexto a xente, porque moitas veces, claro, dices, un sexto posto, un quinto posto... Sí, pero a ver, hai que poñelos en contexto e saber o que hai por riba... Sobre todo, creo que o que está facendo o Cabo de Cruz, bueno, presume de canteiras de Orio, de non sei onde, hai que mirar que propios canteranos... Propios canteranos... No, 11 canteiranos dos propios. É o equipo con máis propios canteranos da ACT. Sí, este ano tiveron... son de Boiro, que non son de... Sí, este ano tiveron están máis xustos que o ano pasado e, hombre, contaban con, bueno, o objetivo de todos que é manter a categoría, pero ao final están máis curtos de plantilla, pero o papel que fan é increíble tamén. Aí estábamos a ver a vitoria de Hondarribia. Lembren que a bandeira de Zarauz é a dobre xornada, que se suman os tempos do sábado, os tempos do domingo, pero é que Hondarribia o sábado deixou unha prácticamente sentenciada con 18 segundos de vantaxe. E o domingo que aconteceu? Que por culpa deses problemas do sábado tiveron que levar as boias de saída 151, para ser preciso, metros cara adiante. Multiplicado por 4 son 604 metros menos e, bueno, eso tamén desluce un pouco o espectáculo. Son 2 minutos menos. Foi pola seguridade un pouquiño que non pasara o... Eu bueno, hoxe tive a oportunidade de ver a regata e todos os delegados estaban de acordo co que fixeron, así que cando todo o mundo está de acordo, pois igual foi a decisión máis correcta, pero bueno, ao final, igual esos 2 minutos hai que os que os botaron de menos. Exactamente, entonces... Que os botaron de menos. Non é mesmo facer un esforzo de 18 que facer un... Caico, por exemplo... Un esforzo de 20. Sí, dá 2 minutos máis. Pero bueno. Bueno, xa estamos a ver ese o dato. San Bertolomeu ten 4 probas por diante para remontar 10 puntos, é prácticamente imposible. E despois, na segunda quenda, se o sábado foi en contrarreloxo, houve 2 segundos e pico de diferenza a prol de Cabo con respecto a Tirán, hoxe foi en regata en liña e chega con ver o que aconteceu as dúas por diante de San Xoán e de San Pedro, e isto foi un duelo sobre todo no último longo. Eu paso, che, ti pasas, eu collo unha onda, collela ti despois e foi un recital. A verdad que é espectacular, pouco máis lle fai falta a fotofinish, bueno... Non é a primeira que fan. Non é a primeira, non é a segunda. Levanto a tempada así, é increíble. Tamén sorprende Tirán, non? Que, bueno, fai uns trocos aí, José, que, bueno, calquer día ponos a queimar a David tamén, porque cambia de posicións a xente como se foran cromos. Bueno, hoxe fixo, non sei se 8, 9 cambios entre remiros e posicións. Bueno, e estamos a ver
o que falábamos da dificultade do Piqueiro. Fixadevos como colle Orio, este a segunda ciaboga, non entra ben a pica, colle onda, non entra ben a pica, e aí perde as posibilidades da regata. Despois xa ir a contrapé. E de Hondarribia, non sei se pedirvos unha valoración ou se está todo dito. Eu creo que isto... Que nos vai remar, pensa que nos está remando. Parece que vamos de paseo, que increíble, increíble. Eu sei cando os enfocaban no primeiro longo, se me dices no terceiro, bueno, pero en primeiro longo os enfocaban que iban en contra, e así, pero de verdade están, o sea, iban con unha facilidade que asustaba. Tomádelos como exemplo. A ver, é que tens que tomar, como... É que é increíble, que a facilidade que van remando é increíble, é increíble. Podes coller un poquinho un gesto a remada que teñen, podes coller de exemplo, podes darlle o teu toque, pero bueno, sí que moitos clubs a toman como referencia e sobre todo clubs o mellor que non teñen grandes potenciais, sí que, bueno, nós por exemplo... discutir os remeiros que ten Hondarribia, pero igual en... Pero bueno, o mellor... En nomes igual non ten tanta sona. Exactamente, son un club, bueno, que son xente da casa que levan varias tempadas xuntos, mantendo o bloque, e quizáis vive máis da remada que se poñes a mirar os vatios que teñen, quizáis algún club que está por debaixo deles seguramente teña moitos máis, non? Así está a clasificación agora mesmo na Liga ACT, chega con ver a clasificación para vermos a diferencia que hai entre Hondarribia e o resto. 148 puntos e 9 vitorias de Hondarribia, son máis 16 con respecto a Urdaibai. A loita entre os galegos segue así pechadiña, tiran 92 puntos Cabo da Cruz 89 e xa ven San Bertolameu ten que recurtar iso, 10 puntos, quedan 4 probas, a cousa está moi complicada, pero a esperanza é o último que se perde. Vai ser a cita da vindeira fin de semana, as citas da vindeira fin de semana, tamén haberá citas na División A e na División B, e acabamos de chegar esas imaxes de Castropol, un campo de regatas sempre complicado, xa vimos os tempos con anterioridade, eses 20 minutos e 10 segundos coa vitoria de Mecos. Bueno, Castropol que a marea sempre condiciona a hora da celebración do campo de regatas, e falamos diso, dun campo difícil, complicado. A verdade é que sí, non? Eu creo que nunca recordo a nadie da calle Castro ganar aí. E Castropol... Iban a Cat. E creo que na bolla 1 é unha bolla moi boa aí. Pois aí estamos a ver Mecos na casa do seu gran rival Castropol. Ao final conseguiu a vitoria, ademais deixou a Castropol a 23 segundos. Chapela foi segunda clasificada a 8 segundos. E nos ímonos a despedir tamén os nosos convidados. O primeiro agradecerlle sobre todo a Gelo que estivera aquí, porque Gelo acaba de ser pai, fai menos dunha semana e tamén ten obrigas na casa. Noraboa, Gelo. Moitas gracias. Bueno, que o que agardas daqui ao final de temporada? Nada. Mira ese rapaz cun pan debaixo do brazo en forma de bandeira ou... Que veña con salud, que do outro xa nos encargaremos os demais. Bueno, para Vilaxoán, o que agardas? Acaba a temporada, vamos a intentar ser un pouquiño, apretarnos un pouquiño para intentar ser competitivos, sobre todo a ver se intentar facer un cuarto posto por aí para, por lo menos, acabar ca moral alta. Pois quedan aínda probas para facer ese cuarto. E para Agustín, xa lle demos a noraboa pola gran temporada que estás facendo. Quero che facer unha pregunta, Agustín. Arrepentides vos de non tervos inscrito no playoff para subir a CT, polo menos para desfrutar esa experiencia? Home, foi unha decisión da directiva, ao mellor non pensábamos estar aí un pouquiño tan preto do segundo posto, e, home,
o pensas agora e dices, pois mira, polo menos ir a disfrutar e o mellor non volvemos a poder ir a Bermeo ou a Portugalete a remar, e, pensándolo así, sí, pero bueno. No momento a economía, claro, a economía manda. pero bueno, a economía manda, pero bueno, tamén ao mellor algún remeiro di, pois mira, poño de moi bolsillo e vou disfrutar de túas regatas, pero bueno, a economía é a que manda, a directiva sendo obxectivos, pois, a ver, foi unha decisión que o normal era que non estiveramos aí arriba, pero bueno, agora xa está feito e agora esperar se sona a frauta e o terceiro vai a Concha tamén e a ver xa que o segundo non, pero bueno, está moi difícil nos agora rematar a temporada como estamos facendo, pelexando se cae algún día das 4 que quedan alguna bandeira, pois benvida sea, senón pois a pelexar polo que estamos pelexando e listo. Pois repito, noraboa pola temporada, Agustín, noraboa tamén pola temporada e pola paternidade a Gelo. Grazas por estaren aquí e moitas grazas a todos vostedes por seguir o En Xogo Traíñas para a vindeira semana máis e seguro que mellor.